Ola, boas tardes a todos e a todas. Gracias por acompañarnos hoxe nesta xornada a transición ecolóxica no Condado Paradanta, organizada polo GDR do Condado Paradanta e Salceda. E quería, sobre todo, agradecervos a vosa presencia porque normalmente sempre falamos de outras cousas e nunca do noso sector primario, no? Que tanta falta nos fai poñer en valor e revitalizar. Bueno, pois aproveitando esta estrategia que queremos e que estamos a elaborar dende o GDR, pois sempre falamos desde os concellos, no? Que temos que descarbonizar os nosos concellos, o noso territorio. É certo que podemos facelo por vontade propia neste momento ou podemos esperar a que as directivas europeas e despois as normativas que asuman tanto o Estado como a Xunta de Galicia nos obriguen, non? Así que en este momento os que estamos, todos os concellos, a maioría estamos de forma valente intentando organizarnos e traballar arreo para ter eses proxectos que durante todos estes anos vindeiros nos permitan ter uns concellos e un territorio, tal caso falo do noso territorio, das nosas comarcas, moitísimo máis sostibles e máis accesible para as persoas e moito máis amable. E todo eso conleva a que a calidade da vida das persoas tamén mellore moitísimo. Pero en todo isto sí que é certo que o temos feito da man sempre da veciñanza. Polo menos no Concello de Pontarés, e sei que en outros moitos dos que estades aquí, se fai tamén cando queremos facer algún proxecto para mellorar algunha zona, para recuperar espacio público para as persoas, para facer algunha obra de eficiencia enerxética, para reducir a contaminación na loita contra o cambio climático na que estamos todos e todas, sempre é necesario saber que necesidades hai, que opina tamén os nosas veciñas e veciños, saber que é o que queremos conseguir e que esa obra, que ese proxecto quede o mellor posible para que o disfrute das persoas posteriormente sea o máis satisfactorio posible. Así que xa temos esa vinculación e esa relación directa coa veciñanza. Polo menos vos digo que no noso caso e en moitos dos que eu coñezo nas nosas comarcas. É ben certo que agora o cambio social nos obliga tamén, non solamente a eso. Ora temos que contar tamén cos sectores privados, con outras administracións, porque é fundamental. No noso Concello, polo menos, non temos fondos suficientes como para cos que temos nos acometer ese tipo de obras, ese tipo de proxectos ou ese tipo de realidades que queremos ou que en este momento imaginamos para o futuro. No caso do sector primario, creo que fomos todos os alcaldes e alcaldesas claros en todas as xuntanzas. Os sectores productivos que tamén nos acompañan e que forman parte da directiva do GDR o teñen claro con nós tamén, de que é o momento e a hora oportuna para impulsar esos sectores que hasta ahora están un pouco como non desplazados, pero sí que se teñen menos en conta por parte de todas as administracións públicas e que mellor que a administración local que a que nos diriximos, que sea como é a máis cercana, a que polo menos de entrada se empece a preocupar moito máis destos sectores que son o futuro. Como vedes, agora estamos cambiando a nivel social, laboral tamén un pouco o sentido dos estudios das persoas, da capacidade que as persoas teñen para valorar outras posibilidades, non simplemente ir á universidade, que parece que era o que tiñamos na miña época, obsesión todos por facer. En este momento necesitamos tamén que a produción de certas sectores ou produtos sean dunha calidad en concreto, ofertar servicios e produtos cada vez mellores e todo iso conleva tamén unha especialidade importante. Así que vos vou a deixar xa co presidente do GDR, o que lle dou a benvida tamén, xunto con outros alcaldes que nos acompañan hoxe a nosa vila, para que vos dé tamén a súa benvida. Grazas.
Moitas gracias, Cristina, alcaldesa de Ponteareas. Eu, como presidente do GDR, en nombre de toda a xunta directiva da que tamén formas parte, pois quero darche as gracias por acollernos aquí e por ofrecer o teu concello, como faz sempre, pois para acoller todas estas jornadas, todas estas charlas que vimos facendo xa neste novo período de programación do Grupo de Desenvolvemento Rural, que, pois, como ben sabedes, pois xa vos levamos convocado varias veces a todos vós a estas charlas para pensar no noso territorio, pensar nos nosos concellos e pensar en todas as opcións e todas as posibilidades e todas as potencialidades que temos nas nosas comarcas, no Condado, na Paradanta, desde o punto de vista individual dos concellos, pero desde o punto de vista tamén colectivo das comarcas, que temos moitas opcións, moitas oportunidades, si sabemos aproveitalas. Nese sentido, en esa liña de traballo, pois estamos levando a cabo estas reunións, estas xuntanzas para pensar, para falar, para debatir sobre todos aqueles asuntos que consideramos que son e que poden ser estratégicos para o desenvolvemento do noso territorio. Un deles, como ben sabedes todos os que estades aquí, pois é a enerxía e o desenvolvemento e o providentemento enerxético e a descarbonización das nosas economías. Como nos preocupa, como sabemos que pode haber moitas oportunidades e moitas opcións para un futuro mellor, pois plantexamos a opción de falalo, de debatilo, de pensalo e de desarrollalo. Desde ese plantexamento, pois estamos aquí reunidos e quero darvos as gracias, repito, como presidente do GDR, en nombre de toda a xunta directiva, darles gracias tamén aos ponentes que os están aquí e que nos van a departir, e espero e desexo que sexa de aproveitamento para todos e para todas. Moitas gracias. Boas tardes a todos e a todas. Eu son Paco González, formo parte do equipo técnico do GDR Condado Paradanta e, vou aproveitar esta presentación un pouco para contextualizar e para explicar a temática e o porqué estamos hoxe aquí. Entón, apoiándome nesta primeira diapositiva que tedes aí, quero chamar a atención nesa primeira frase: pensa, actúa e construe territorio, que é o lema da nosa Estrategia de Desenvolvemento Local. A Estrategia de Desenvolvemento Local é un documento que temos que elaborar no GDR para xestionar os fondos do seguinte período de programación, do período de programación 23-27, que a hora de executar vai ser 24-28 ou 29. Con esa estrategia, entre outras cousas, vai se determinar que tipoloxía de proxectos vamos a financiar cos fondos que vamos a xestionar. E quen determina esa tipoloxía de proxectos? Como se determina esa tipoloxía de proxectos? Pois o programa LIBE ten unha metodoloxía que se conoce de abaixo cara arriba, é a poboación local, a veciñanza, quen determina que tipoloxías se van a financiar. Nos, en este proceso de elaboración de estrategia que empezamos alá polo mes de setembro do ano pasado, convocamos a varias reunións, a varios obradoiros participativos ás entidades que son socias do GDR. Por un lado temos entidades públicas, os concellos, e por outro lado temos entidades privadas, comunidades de montes, o tecido asociativo do territorio, as reunións, a obradoiros, para que nos demandaran e para que nos dixeran cales eran as necesidades e crear unha DAFO do territorio. Con esa información e con outra información vais elaborando esa estrategia e vais ir determinando as liñas estratégicas e, en consecuencia, o plan de acción para o seguinte período de programación. Entón, que saibades que é a veciñanza do territorio do Condado de Paradanta quen determina esas axudas, esa tipoloxía de proxectos. Nesta primeira fase do proceso participativo que vos decía que comenzamos alá polo mes de setembro, unha das cuestións que quedou clara, tanto en eses obradoiros como nas reunións da Xunta Directiva, é que deberíamos prestar especial atención a algo que, desde un tempo a esta parte, pois está na boca de todos e na preocupación de todos, que é esta transición ecolóxica. É por iso que decidimos deseñar no seu momento estas xornadas, este ciclo de xornadas que damos en chamar a transición ecolóxica no Condado de Paradanta e que se compoñen de 3 sesións. Esta primeira sesión, aquí no Concello de Ponteareas, que a temática na que se enmarca é a participación social como panca, como palanca para dinamizar esa transición ecolóxica. Logo,
presentarei vos os ponentes que nos van a acompañar hoxe. Unha segunda xornada que vamos a desenvolver no Concello das Neves o 14 de abril, venres, neste mesmo horario, en a que vamos a falar concretamente de ordenación e usos do territorio, de mobilidade de terras e de instrumentos da xestión do territorio, unha cuestión que nos preocupa e da que nos queremos tamén ocupar. E por último, día 28 de abril, tamén neste mesmo horario, no Concello de Covelo, teremos a última sesión que vai versar sobre a transición enerxética, a tan, manida ahora a palabra das comunidades enerxéticas. Vamos a intentar saber que son as comunidades enerxéticas e vamos a intentar saber ou intentar planificar como debería ser esa transición enerxética no Condado Paradanta. Entón, en definitiva, convido-vos a participar en todas elas. Espero que sexa do vosso interese. Comentar que o planeta subiu máis dun grado con respecto á temperatura de principios do século XX. Como consecuencia desa subida de temperatura, conlevou cambios sustanciais no clima, un incremento na intensidade da vaga de calor, de sequías, chuvias torrenciais, unha serie de cuestións que todos tedes perfectamente claras. Tamén, por outra parte, poño aí que a poboación de mamíferos, aves, peixes descendeu significativamente con respecto a 1970 en un 70%. E hoxe en día, zonas moi industrializadas, a presencia dos insectos pois xa é testimonial. Eu lembrome, cando se facía un viaxe, eu xa tiña certa idade, e cando facías certo viaxe dunha hora ou 2 horas na época de verán e chegabas a casa, tiñas todo o coche cheo de mosquitos. Hoxe en día xa non se nota tanto, iso é significativo. Ese cambio climático ten un componente fundamentalmente humano, xa que está causado fundamentalmente por exceso de gases de efecto invernadoiro na atmósfera, gases producidos pola queima de petróleo, gas e carbón e outras actividades industriais. Se non cambia nada, a finais deste século prevese que a temperatura suba a 3 grados centígrados. Entón, en consecuencia, podemos decir que hai unha crisis ecolóxica que é real. Hasta hai pouco había dúbidas, había quen dubidaba sobre ese cambio climático. E, ainda que ten moitas caras, as súas causas teñen sempre a mesma raíz, un modelo de desenvolvemento que non é compatible cos límites biolóxicos e físicos do planeta. E, polo tanto, necesaria esta transición, e, polo tanto, necesaria ese cambio. Comentar, por outro lado, tamén que o cambio, abandonar un modelo económico e social construído sobre as bondades dos combustibles fósiles non é fácil. Pero boa parte do desenvolvemento alcanzado nos últimos 2 séculos, en parte, é debido a iso. Que podería supor para a sociedade esta transición? Para destacar un pouco a importancia desta transición, se nos fixamos un pouco no significado desa palabra transición, a transición é un cambio radical, podemos entenderlo así, non? Entón, podemos facer unha comparativa con outras transicións que nos poden facer unha idea do que pode supor isto para unha sociedade, non? O que supuxo para unha civilización o descubrimento do lume, o que supuxo para aquelas civilizacións nómadas o descubrimento da agricultura que lle permitiu asentarse en territorios e prosperar, a mecanización, a chegada da mecanización ao campo ou do que máis vamos a estar falando estes días, non? O uso do petróleo na nosa industria, na nosa vida. Estes foron fitos que marcaron un antes e un despois. Creo que nos enfrentamos, polo que din, a unha época tamén histórica para a nosa civilización. E unha cuestión que nos podíamos preguntar se esta transición ecolóxica é opcional. Podríamos pensar que, ao mellor é mellor quedarse quietos e estar como estamos, pero o problema é que a transición non é opcional. Por os diferentes motivos que vos expliquei antes e por outros motivos esta transición vai a suceder. Vai ocorrer, queiramos ou non queiramos, e, polo tanto, sen pretender ser catastrofista, debemos prepararnos para esa transición. No noso caso, no caso do GDR, a intención é prepararse coa elaboración desta estrategia. Debemos estar atentos a aquelas cuestións que poden significar oportunidades en esta transición para deixalas reflejadas na nosa estrategia, de alguna maneira primalas para que podan ser implementadas nos vindeiros anos. Outra pregunta que nos poderíamos facer é como vai ser esa transición ecolóxica. O que din desa transición é que hai moita incertidumbre sobre ela, non se sabe exactamente como vai a ser.
Se analizamos desde un punto de vista actual, é dicir, tal e como hoxe entendemos a vida dunha sociedade desarrollada, desde o punto de vista do capitalismo, desde esa visión na que somente van ben as cousas e o Produto Interior Bruto do país vai ben, podemos decir que hai dúas correntes ou posturas sobre esa transición ecolóxica, o bo e o malo que intentamos simbolizar aí con esa figura. Desde o punto de vista acorde co modelo económico actual, bueno, pois podríamos decir que, por unha banda, baseado na capacidade humana, na ciencia, nos avances tecnolóxicos, na innovación, hai quen xustifica que todo iso vai a permitir buscar novas alternativas para transformar a enerxía e para facer esa transición ecolóxica de xeito que non afecte en demasía a economía dos países. Bueno, de tal xeito, esta persona, Ernest García, da Estrutura de Investigación Interdisciplinar en Estudos de Sustentabilidade da Universidade de Valencia, define así a transición ecolóxica: un eventual proceso de cambios nos sistemas de produción e consumo, así como nas institucións sociais e políticas e nas formas de vida e de valores da poboación que levase da situación actual, demasiada costosa ambientalmente e chea en consecuencia de riscos excesivos, a unha situación futura ambientalmente sostible, compatible coa capacidade do planeta para manter as actividades humanas. E todo elo sen alterar sustancialmente a organización das actividades económicas nin as formas básicas do sistema político democrático e mantendo ou incluso aumentando os niveis actuais de satisfacción das necesidades materiais da poboación. Soa ben, non? Soa ben. Pero a cuestión é que, desde o outro punto de vista, por outra banda, desde o punto de vista discordante co modelo económico actual, hai un conxunto de teorías e correntes que critican o paradigma actual de crecemento económico e que se basean en ideas dunha ampla gama de liñas de pensamento como a ecoloxía política, a economía ecolóxica, a xustiza ambiental, sinalando o dano social e ecolóxico causado pola búsqueda do crecemento infinito e polos imperativos occidentais do desenvolvemento. De tal xeito, estas teorías que se dan a coñecer de decrecemento remarcan a necesidade de reducir o consumo e a produción global e aboga por unha sociedade socialmente xusta e ecolóxicamente sostible na que o benestar social e ambiental sustitúa o Produto Interior Bruto como indicador de prosperidade. Vale, podemos facer unha reflexión ao fío de que acabamos de comentar desa parte boa, desa parte negativa. Pódese conseguir a transición ecolóxica de maneira rápida, pero creo que non é moi apetecible. Todos podemos facer un recordo, se botamos a mirada 3 anos atrás, e nos acordamos desta época, en marzo de 2020, cando estábamos todos confinados nas casas, a actividade humana estaba paralizada, non había industria, non había comercio, non había transporte, non había mobilidade, pois quen saliu beneficiado así de maneira xeral con toda esa cuestión únicamente foi o planeta. O planeta deu síntomas en eses 3 meses de recuperación. Bueno, por iso digo que non é moi apetecible. Decíamos antes que non é opcional esta transición ecolóxica, que vai ocurrir sí ou sí. Entón, cando vai suceder e como? Bueno, non será de repente, será algo progresivo e realmente xa está ocurrindo. Xa hai tempo que levamos vendo como se vai incorporando ao noso día a día cuestións relacionadas cos enerxías renovables, cos vehículos eléctricos, cuestións deste tipo, non? Xa está sucedendo. Se non é opcional e está a suceder, podemos influir nela? Sí, nós estamos convencidos, eu estou convencido de que sí podemos influir dela, non? Podemos influir dela e como podemos influir dela? Podemos influir dela participando. Participando en que? Participando nestas xornadas, para empezar, para que na parte de debate podamos manifestar as nosas opinións e as nosas inquedanzas en estas cuestións. É fundamental a participación, vale? Por outra parte, podemos participar, bueno, aquí tedes unhas fotografías desa primeira fase do proceso participativo, de reunións que celebramos, pero podemos participar como seguramente xa estades participando moitos dos que estades aquí. Podemos participar de maneira colectiva, a través das nosas asociacións culturais, das nosas comunidades de montes, das nosas asociacións deportivas, das comunidades de augas, das asociacións veciñais, das asociacións educativas, das comunidades de regantes, en definitiva, do tecido asociativo do noso territorio. De alguna maneira, vos, a través destes grupos, destes colectivos, podedes pôr en marcha accións que axuden a esta transición ecolóxica. E logo, tamén podemos actuar de maneira individual. Nós debemos ser corresponsables con esta transición e debemos asumir ese rol. E como máis podemos participar en esta transición? Bueno, pois podemos participar como participan Eva e Miriam, que
que son dúas das ponentes que nos acompañan hoxe, e as que lles pido, por favor, que se acheguen hasta aquí arriba e que tomen asiento. Miriam, Eva, por favor. Tamén lle pido a Camilo Fernández, que se achega aquí hasta nós. Mentras vos sentades, vou presentar a Eva e a Miriam, que, como vos decía, nos acompañan hoxe aquí e forman parte de colectivos que podemos considerar como casos de éxito ou de boas prácticas porque están plenamente convencidos e implicados nesta transición ecolóxica. En primeiro lugar, vai nos falar Miriam Leirós, que é mestre de primaria, se non me equivoco, nun colexio en Gondomar, aquí próximo a nós, e é coordinadora de un colectivo que se chama Profes polo Futuro. É coordinadora a nivel estatal, a nivel español. Profes polo Futuro é un colectivo de docentes preocupados polo estado de emerxencia climática no que estamos vivindo. Levan a cabo accións concretas para mudar a xestión dos centros escolares aportando un enfoque ecosocial e favorecendo a reconexión coa naturaleza do alumnado. Son independentes de calquer partido político, religión ou sindicato e só lles move o seu compromiso co planeta e cos seus habitantes. Este colectivo funciona sobre a base do voluntariado e de maneira totalmente altruista. Hai que dicir que a semente o xérmolo deste colectivo estivo no blog El Guiño Verde, que, se non me equivoco, era o teu blog, Miriam, e a partir do cal xurdiu e naceu Profes polo Futuro en España. Gracias, Miriam, por aceptar o convite do GDR para participar en estas xornadas. Presento tamén agora a seguinte ponente, que é Eva Quiroga, é bióloga e técnica superior de xestión alimentaria e forma parte do persoal investigador e de apoio á investigación no convenio entre o Grupo Istagra e a Fundación Caraso. Gracias, Eva. EO Alimenta é o proxecto que nos ven a presentar, é unha estrategia alimentaria participativa na zona do EU. En territorio transfronterizo, no do río EU, que separa, ou como nos gusta decir a nós, que une dous territorios, no caso deles Galicia e Asturias, unha rede de entidades, colectivos e persoas xuntáronse para pensar entre todas e todos como podían conseguir unha alimentación máis sostible, máis apegada á terra, ao próximo, e por iso impulsar unha estrategia alimentaria participativa. O obxectivo é pensar en colectivo como poden mellorar as condicións das persoas produtoras, da corresponsabilidade como consumidores. Segundo din, algo que compartimos plenamente no GDR, hai marxe de maniobra para cambiar e así conseguir que a xente viva no seu territorio e que esas persoas consuman dunha forma máis san e con menos impacto. Grazas, Eva, tamén por ter aceptado o convite do GDR para participar hoxe aquí. Bueno, por último, que non por iso peor, acompáñanos Camilo Fernández. Camilo Fernández é sociólogo, ademais de veciño de Pontareas. Ten feito moitos traballos no noso territorio para diferentes concellos, traballos de participación, para a elaboración de plans de mobilidade de diferentes estrategias. Camilo só ten un defecto, é amigo meu. E como tal ten que permitir que eu, a última hora, lle faga a faena de pedirlle que cambia a presentación que tiña feito e que nos faga, porque Camilo, como vos decía antes, participou con nós e coordinou os traballos do proceso participativo, nos faga unha presentación do resumen das conclusións desa primeira fase do proceso participativo. Gracias tamén a ti, Camilo. Vale, pois nada, moitas grazas polo convite. Encantoume o lema, como chamache antes a atención, Paco, e bueno, vou intentar resumir todo o que quero contar sin pasarme do tempo, sin quitarlle o tempo a ninguén. Entón, bueno, Paco xa fixe unha introducción do que é o colectivo Teachers for Future Spain, que, como el ben dicía, pois somos un colectivo de docentes que está preocupados por este tema da emerxencia climática e falamos, ademais, de tratar de promover unha educación ecosocial. A educación ecosocial non diferenciase da educación ambiental, en tanto en cuanto a educación ambiental tiña unha tradición máis de coñecer especies naturais e ver como isto afectaba no territorio ou ver como se perdían as especies ou incluso visitar un parque natural e coñecer como se comportaban estas especies. A educación
educación ecosocial fala de ter en conta a repercusión que pode supor perder a biodiversidade para as persoas, non? E falamos tamén desa transición ecolóxica xusta, é dicir, que cando se leven a cabo unha serie de iniciativas para facer esta transición, teñamos sempre moi en conta a repercusión que ten esta transición nas persoas, poñendo no centro de todo a vida. É dicir, as consecuencias da pérdida de biodiversidade ou das secas ou das inundacións ten unhas consecuencias directas na vida, na pérdida de vidas ou na pérdida de calidade. E iso é o máis importante para nós, por en conta as vidas humanas. Por outro lado, levamos a cabo varias accións que logo comentarei, os programas que levamos a cabo no colectivo e que tratamos de impulsar. Elaboramos tamén os nosos materiais, o máis importante é que somos independentes de calquera partido político. Isto non quere dicir que sexamos apolíticos, como seres humanos somos políticos, pero que o colectivo non está afiliado a ningún partido político, nin tema religioso ou sindicato. Todos temos o noso traballo, non hai ningún mestre ou mestra ou docente que viva de Teachers for Future, é dicir, dedicamos o tempo que nos sobra despois do noso traballo ou a enerxía que nos queda despois do noso traballo para poñer e levar a cabo estas accións. Como colectivo, entón, pois vivimos eso, fundamentamos no voluntariado e traballamos de maneira altruísta. O porqué dun nome en inglés que pode chamar un pouco a atención é porque é un movimento internacional. Se ben é certo que aquí comeceu como Guiño Verde, logo cando apareceu Teachers for Future en Suecia, que foi quen puso a primeira semente, puxémonos en contacto e transformamos o colectivo e como vedes está en... Bueno, hai moitos máis, pero recopilei estes logos para que tiverades unha visión global do movimento. E agora falo un poquinho máis con detemento dos programas que temos. O primeiro de elos, que foi co que comenzábamos xa antes de ser teachers, que estábamos xa facendo no Guiño Verde, era Recreo Residuo Cero. Porque frente a R que se nos falou tradicionalmente de reciclaxe, nos apostamos por unha R de reducción. De reducción en todos os eixos da vida, pero sobre todo por unha reducción no lixo, que é unha acción fundamental que os nenos e nenas poden levar a cabo. Empezamos por algo como Recreo Residuo Cero, que é algo moi sinxelo, é simplemente limitar que os almorzos que se levan ás escolas ou aos institutos non leven plástico, que se trasladen nos recipientes reutilizables e que se muden as botellas de auga de plástico por envases reutilizables. Deste xeito, hai este programa educativo que, ademais, non temos moito tempo agora, pero que se pode levar competencialmente a diferentes áreas educativas. Estamos enviando esta señal de que non é levar o plástico ou o lixo o colector amarelo ou que corresponda de cor, non, senón que hai que empezar pola reducción. Vou ir ao sentido inverso do reloxo, vale? O seguinte é os hortos e reverdificación, é recuperar o contacto ca natureza, porque o desapego e a disociación que absorbamos dos rapaces e das rapazas da natureza é algo que nos está dando moitísimo medo, en tanto que olvidan que somos unha especie máis, que pertencemos á natureza, non? E, polo tanto, o ritmo de vida que antes comentaba Paco tamén, e todo isto, estás esquecendo, estamos criando nenos e nenas nunha roda de consumo xa desde a máis infancia, esquecemos lembralos, a observar, inda que sexa, as estacións. Antes comentaba Paco do limpio parabrisas, e eu contaba a miña filla hai pouco que de pequena cazaba grilos. Ela dicía, me gustaríame ver un día. Claro, pois é que non atopamos nunca un grilo que mirar. Entón, isto pareceme tristísimo de que estamos privando a toda a nosa infancia, non? Despois, outro programa que, entón apostamos e incitamos a que se creen xardíns polinizadores, que se creen hortas e que se observen estes ciclos de natureza. E que tamén valoren canto custa ter unha leituga ou ter un tomate, e tamén valorar isto no sentido incluso da reducción do desperdicio alimentario, etcétera, etcétera, que agora teño que resumir un pouco. Vale, o outro programa que tratamos de impulsar e que tamén
está tendo bastante éxito é o tema da mobilidade escolar. É dicir, tratamos de loitar contra que cada neno e nena sexa desplazado no vehículo particular. É certo que aquí nas poblacións rurais é moito máis complicado porque Galicia ten unha orografía moito máis dispersa, pero en moitas ciudades ou pequenas ciudades, non ten que ser grandes ciudades, estamos conseguindo que se poñan en marcha camiños escolares de xeito que os nenos e nenas poden ir camiñando ou poden ir en bici ou poden ir en patinete e así estamos descarbonizando os entornos escolares. Aquí é importantísima a colaboración non só das asociacións de pais e nais, senón tamén da cidadanía, da gobernanza local e é un paso moi importante neste sentido. Na enerxía, que tamén é moi importante, claro, tratamos sempre de facer todos estes programas contando con toda a comunidade educativa. Isto implica todo o persoal do centro, as familias e todo o que implica a política local. A ecoauditoría é un programa que temos para que os nenos e nenas que xa poden desde 10 anos máis ou menos xa poden levar a cabo, é un documento que teñen que levar, por suposto, un acompañamento dun docente, evaluar que cousas se fan ben ou non nun centro. E isto pode implicar desde un cambio no tipo de enerxía que se está gastando ou empregando no centro educativo, incluso pedir a Concellería pertinente un cambio neste aspecto, porque este programa, ainda que parece moi inocente, temos que pensar que a maior parte dos centros públicos construídos en España son de 1970, con as condicións que hoxe xa non están moi aptas moitas veces, implican reformas. Entón, por que non facer estas reformas tendo en conta as condicións climáticas actuais e que poden supor tamén un aforro enerxético, non? E, bueno, unha vez feito este programa de coauditoría, os nenos e nenas terían que decidir que cambios quererían implementar e facer as súas propostas. E entón aquí chegamos a Schools for Change, que vos vou a falar un pouco despois, pero non me quero saltar ecocomedores. A maior parte dos comedores, vou a falar agora así que de Galicia, son suministrados por cáterings e son da Xunta de Galicia, son suministrados por cáterings de toda a comida, centralízase en Lalín. Isto por pôr un exemplo de Galicia, non? Moi poucos comedores están sesionados por AMPAs ou FAMPAs e nós abogamos porque se faga unha comida moito máis local, con produto de cercanía, con produto de temporada, se pode ser alo menos un día sen pesticidas e alo menos un día sen carne. E a alimentación é outra gran fonte de carbonización. E despois tamén teríamos que facer unha avaliación de que comen os nosos nenos e nenas, vale? E como non me quero pasar de tempo, paso a Schools for Change, que ten tamén un nome en inglés porque tratou de ser un proxecto europeo, pero igual fomos moi depresa e teremos que esperar un pouco máis. E é un proceso no que os nenos e nenas salen a explorar o seu territorio, o seu barrio ou o seu centro, podemos empezar de máis pequeno polo miúdo e agrandar, e avalían os problemas que atopan para a veciñanza, non? Pois un parque sen sombra ou un banco que non teña respaldo e, polo tanto, non pode ser inclusivo porque hai moitas persoas de certa idade que precisan respaldo, por por exemplos moi sinxelos. Entón, aquí serán os nenos e nenas que nos fagan as súas propostas de mellora do territorio e farán as súas propostas tamén o concelleiro ou concelleira pertinente. Isto é un tipo de educación que nos chamamos educación participativa porque creemos que a educación democrática ten que ser baseando e incluindo os nenos e nenas na participación social. Non podemos educar en que democracia é votar solamente cada 4 anos. Este é un resumo do que creemos que facilita e que educa esta educación participativa. Primeiro, porque son espacios de aprendizaxe e de liberación e, polo tanto, pensando conxuntamente apréndese e despertamos este sentido crítico tan necesario do que se fale moi abundantemente pero que despois non hai estrategias para desenvolvelo. Melloran a confianza pública no goberno e nas institucións democráticas, como dicía, non só votar cada 4 anos, sino ser partícipe dunha sociedade no que estamos inmersos. Legitiman esta opción e moitas veces axudan a comprender que cousas que desexamos non son tan viables ou tan factibles. Fan que a gobernanza sexa máis inclusiva, porque nun proceso participativo ten que haber paridade de xénero, de idade, de todo tipo de poboación.
e porque son prácticas deliberativas, como decía antes, que facilitan e que fan comprender que estes procesos son transparentes. E, bueno, non sei se falei moi deprisa, pero que non me quería comer tempo de ninguén máis, pero despois, se hai máis tempo, explico máis do que sexa. Moitas gracias, Miriam, por facer o esforzo de ceñirte o tempo que che marquei. Bueno, primeiro estou moi emocionada. Grazas, Miriam, por mostrar o que facedes. A min éncheme de esperanza. Bueno, como xa presentaches un poquinho, Paco, así a definición da estrategia, eu quería comezar a ponencia, bueno, a breve explicación con estas palabras que recopilamos que teñen que ver co proceso participativo e que efectivamente, igual que no voso GDR, partimos pois de abaixo para arriba, como entendemos que ten que ser, non? Entón, as palabras seleccionadas son autonomía, participación e acción integral, e reivindicamos a importancia do proceso, do deseño colectivo e da parte colaborativa do plan, é dicir, que partimos dese principio de horizontalidade. Entón, quen somos? Pois realmente somos, digamos, tres grupos. Un grupo, por unha parte, de produtoras que incidimos en que son as protagonistas, porque nesta estrategia alimentaria, se non contamos coas produtoras e os produtores, pois non podemos facer nada. Temos tamén o grupo motor, que digamos que é o espazo de toma de decisións da posta en marcha do proxecto, e tamén temos o comité de seguimento, que está formado polos socios do proxecto, que son os que temos aí na imaxe. Tampouco me vou exceder moito en explicar cada un para non perderme no tempo, pero digamos que co comité de seguimento reunímonos cada 6 meses para facer ese seguimento precisamente, co grupo motor cada 2 meses para ir tomando esas decisións que señan pertinentes en cada momento, e co grupo de promotoras reunímonos semanalmente. De feito, é o que máis presente temos hoxe en día, tamén porque estamos no proceso de constitución dunha asociación de produtoras e produtores. Vale, onde estamos? Tamén nos situastedes un pouquiño previamente. Efectivamente, digamos que é un territorio transfronterizo que está articulado co río Eo, que engloba 5 concellos de Asturias máis 4 da provincia de Lugo. Os obxectivos quixen plasmalos aquí con moita letra, pero tampouco me quería parar a lelos demasiado, porque en realidade son resultado de aplicar a lógica. Cando pensamos nunha estrategia alimentaria participativa, e penso que todas as que estamos aquí presentes comprendemos que o lógico é ter en conta esa produción a pequena escala e ou agroecolóxica, contribuir a esa transición cara a un sistema alimentario máis sostible no territorio, logrando esa participación e facilitando o diálogo, que ao final é o principio, ese diálogo. Se non partimos dese diálogo non podemos ter ningunha estrategia participativa. Entón, así foi como comenzou todo, precisamente nunha serie de xornadas de participación nas que literalmente pensar unha alimentación máis próxima. Entón, estos son os comezos, digamos, no 2019, e a partir desas xornadas se determinou que efectivamente existía un interese tremendo por parte da xente, dos axentes do territorio, por establecer unha estrategia participativa alrededor da alimentación sostible de proximidade. Entón, impulsando bastante este proxecto, bueno, bastante, nos inicios foi a Rede da Revolta quen impulsou precisamente esta articulación participativa deste proceso de creación da estrategia, non? Entón, bueno, a Rede de Revolta é un grupo de 8 grupos de investigacións das universidades galegas que teñen como eixo común a agroecoloxía, que tampouco me vou a parar a explicar a agroecoloxía porque senón sí que quedamos aquí ata mañá, pero basicamente a través deste grupo de investigadores pois se logra tamén articular esa parte de investigación necesaria tamén para plasmar
con datos, con cercanía á realidade, o que podemos chegar a facer, non? Entón, o modelo que se aplicou para empezar a estudar o territorio e a capacidade productiva foi a de ter en conta as vacías alimentarias como espazo de produción e de comercialización local. E as vacías alimentarias pois articúlanse precisamente na cunca hidrográfica dun río, tendo en conta que teñen unha ampla capacidade de produción que está demostrada históricamente, que ten sentido tamén a nivel xeolóxico e biolóxico. Entón, bueno, de novo, para sinalar esa forma de traballar horizontal, pois se destaca que é importante esa interacción entre a administración, a sociedade e a universidade, pero de forma horizontal. Que realmente exista ese diálogo entre, digamos, estos tres eixos, algo que nos demostran moitas produtoras, especialmente a importancia de que, de momento, polo menos, a universidade teña un rol de coordinación. O obxectivo realmente é que esta coordinación, finalmente, por parte da universidade, poida desentenderse, entre comillas, non? Que poida lograr unha autonomía máis aló da universidade. Entón, bueno, aquí traigo unha serie de fotografías das diferentes xornadas que foron ocorrendo, tamén incidindo nese proceso de investigación participativa que se leva a cabo para facer a estrategia alimentaria, un pouco seguindo a liña que comentabas antes, precisamente, Paco, máis xornadas que se levaron a cabo, que foron imprescindibles para ir tamén creando ese imaginario colectivo necesario para traballar todas xuntas. Aquí é unha foto destas xornadas maravillosas, tamén incidindo na importancia desos encontros entre as produtoras e produtores, non? Que ao final, como vos decía, esa forza que é imprescindible no proxecto, sen elas non podemos avanzar. Bueno, tamén aproveitando os eventos locales para participar e compartir a iniciativa, de novo, máis procesos de investigación participativa para, neste caso, estudar a percepción social da alimentación de proximidade na bacía do río Eo. Por aquí temos a participación no mercado ecolóxico de Vegadeo. Digamos que aquí xa no 2021 as produtoras xa tiñan realmente unha cohesión grupal bastante sólida e moi interesante, e se axudaron moito entre sí para asistir ao máximo número de ferias posibles. Tamén houbo píldoras formativas, porque obviamente para poder articular unha estrategia como esta hai que aprender moito. Bueno, a verdade é que tamén foron moi importantes no proceso. Tamén temos este exemplo de soberanía alimentaria e saúde. Bueno, un pouco incidindo de novo nesa percepción social, se levou a cabo esta análisis en relación á percepción social sobre o sistema de alimentación local, que un pouco, de novo, é incidir en como estamos e como queremos estar. Bueno, os resultados deste estudo céntranse en que o mercado é o principal lugar de compra para facer unha compra sostible, é un lugar de referencia e confianza porque se relaciona con calidade. Hai demanda de produto local, o cal foi moi importante determinar, senón a onde vamos con esta estrategia. A demanda existe, hai que potenciala, pero existe, e tamén hai un sentimento de identidade co territorio, é dicir, que sabendo que o produto local xa a xente o asocia a un produto de calidade, o cal é moi positivo e real. Bueno, para non estenderme máis nestes resultados, o 1 de abril se presentou como borrador da estrategia alimentaria despois de todo este proceso de investigación participativa, e o borrador estivo aberto á participación, pois para que efectivamente fora realizado de forma colaborativa e participativa. Como resultado dos procesos de investigación participativa que vos mostraba antes, temos este mapeado dos produtores e produtoras que existen no territorio. En total son 32 actualmente.
cos cales estamos traballando, podo decir que día a día, para poder determinar cal é a capacidade productiva que temos entre todas, é dicir, que podemos ofrecer, porque demanda hai, pero canto podemos ofrecer realmente que sigan estes principios agroecolóxicos, non? Pois estamos nese proceso de investigación ahora mesmo. Bueno, seguimos con máis actividades que insisto en elas porque creo que son esenciais para que isto teña sentido. Tampouco me vou a parar moito máis a explicar. Xa podedes ver vos mesmas o carácter non festivo, que isto é moi importante, que tamén celebremos. É unha das características dos temas que me gustaría salientar hoxe, é que unha estrategia alimentaria participativa é un proceso lento. Polo camiño podemos cansarnos, podemos pensar que non avanzamos nada, que para que vou a poñer enerxía nestos e xa están os pesados preguntándome máis cousas, non? Entón é superimportante ter incidencia nesa cohesión grupal a través das actividades lúdico-festivas que son esenciais para a vida tamén, non? Entón non todo traballar, tamén hai que celebrar, algo que temos que acordarnos de celebrar, porque tamén se nos olvida cando estamos enredados aí. Bueno, falando de celebrar, recibimos un premio recentemente en setembro pola rede de municipios pola agroecoloxía por mellores prácticas en política alimentaria local. Hai máis proxectos de estrategias alimentares participativas, pero a verdade é que esta destaca por ser interautonómica. Digamos que é a primeira interautonómica. Interesante romper fronteiras. Bueno, esta é unha noticia que é moi positiva, claro, que a Fundación Caraso renovou a súa aposta polo proxecto Eu Alimenta e isto é o que permite que eu este hoxe falando aquí. Digamos que grazas á financiación que recibimos podemos contar cunha persoa contratada a tempo parcial que é a coordinadora, que neste caso son eu, que comecei de feito fai pouco, que permite que agora que temos xa esta estrategia que eu quixen traela para materializar, porque unha cousa é facer unha estrategia e logo guardala no caixón, pero eu quero tela sempre presente na man porque non é para que quede no caixón, é para implementala. Entón, estamos agora nesa fase que a chamamos comereo da horta á mesa. Más visual imposible. Entón, bueno, a implementación da estrategia, como vos decía, comezou agora en marzo e vou vos sinalar así algunhas pinceladas nestes últimos minutos de cales son as tarefas inminentes. A primeira delas que quería sinalar é a de crear o selo E o Alimenta, porque recentemente tivemos unha xornada formativa, como vos decía, é importante aprender. Foi moi interesante que veu Jorge Blanco a explicarnos como foi o proceso de creación da marca de produtos da Reserva da Biosfera que teñen na Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. E entón a nosa conclusión aí foi que crear unha marca é un proceso burocrático tremendamente complexo, pero que no noso caso pode que o selo teña moito sentido. É un selo que aínda estamos comezando a articular, pero que poida garantir que os produtos de Eu Alimenta ten unha serie de características acordes cos principios agroecolóxicos. Despois, como vos dicía ao principio, estamos tamén nese proceso de constituir a Asociación de Produtoras, que está sendo un proceso lento porque no inverno todo se para, pero agora na primavera estamos collendo bastante forza e contamos con tela constituída para maio. Tamén estamos nesa fase de involucrar os comedores escolares, un pouco conectado co que mencionabas antes, Miriam. Obviamente é esencial involucrar aos colexios e a comunidade educativa, entón estamos iniciando o proxecto piloto de abastecer a un colexio da biorrexión do Río Eo. Estamos analizando cal dos coles pode ser o candidato para ter este proxecto piloto, pero probablemente seña o colexio da Ponte Nova, porque estamos tamén articulando un proxecto en colaboración con Voz Natura. Entón, probablemente seña aí. Tamén estamos recibindo solicitudes da hostalería de que queren produtos de Eu Alimenta. É dicir, que sí que hai un movimento social, polo menos da hostalería, que sí que quere abastecerse deste tipo de produción.
Despois, a última parte que quería mencionar tamén é a de incluir produtores máis aló da horta. Este sempre parece ser un problema así un pouco, unha temática controvertida, non? Porque efectivamente é superimportante reducir o consumo de carne, pero se pensamos nunha estrategia alimentaria non podemos prescindir da gandería, porque sen gandería tampouco temos horta. É dicir, para pechar o ciclo realmente pois precisamos pechalo así, non? De feito, consideramos que a gandería extensiva e a gandería regenerativa de feito moi importante a hora de cuidar do territorio e de cuidar da xente. Entón, bueno, estas son as liñas principais. Non me quixen parar moito máis en explicarvos punto por punto a estrategia alimentaria, porque podedes entrar na web e estudala vos mesmas cando queirades. É un pouco este é o resume de O Alimenta. Moitas grazas. Moitas gracias, Eva. Camilo, agora é o teu turno. Non vou ser menos, vou por eu, vou a cronometrarme tamén. Nada, bueno, agradecer a presencia de todas as persoas que estades aquí. Bueno, realmente é un gusto, aparte de poder xogar en casa esta vez, bueno, poder disfrutar da vosa compañía e tamén poder exporvos neste caso o noso traballo, que se debe en parte a confianza que concretamente se me prestou desde o GDR para poder executar e levar este traballo adiante. Eu vou intentar sintetizar un pouco, por unha parte, a encomienda de Paco de presentar o traballo que se fixo no último tercio do ano pasado, e ao mesmo tempo tamén divagar ou intentar falar un pouco sobre a participación social, que estaba un pouco preocupado porque pensei que iba a ser o único que iba a falar desto e dicindo, pero que vou a pintar eu nun tema de transición ecolóxica, pero miro que vos tamén o fixestes e sempre dá gusto e aparte reconfortante ver que desde outras perspectivas e outros compañeros tamén traballan na mesma línea, non? Sin tampouco querer rizar o rizo, sempre me gusta casi como un xogo de cara a mí mismo ver un pouco a orixe casi etimolóxica das palabras, que neste caso foi un pouco encomenda de Paco, a participación política. Curiosamente, participación, acción de tomar parte en algo, e política, pois xa sabedes, todo o tema da polis griega e todo isto, pero para complicarme ainda máis, como bo sociólogo, que é algo que os sociólogos facemos moi ben, tiña un dicionario vello na casa. Isto que vedes aquí, os máis novos, o mellor non coñecedes, pero unha cousa que se chamaba dicionario, e era unha especie de Wikipedia que había por aí, e concretamente a miña sorpresa é que aquí neste dicionario pois aparecía a palabra participación política todo xunto, e o que máis me gustou é que tamén alude a cousiñas que foron comentándose, como empeza a falarse de dereitos, de asociación, de asociacionismo, de civismo, de movimientos e de distintos grados de participación política. Me pareceu un pouco curioso e por iso quería recoller aquí, non? Como comentaba, vou intentar ir saltando un pouco do que se pode considerar a participación desde diferentes puntos de vista, e logo tamén devolver a información que fomos recollendo e que tamén teño especialmente o gusto de compartir con persoas que nos estuveron axudando e que estuveron participando e que hoxe están aquí. Pois sempre é grato polo menos decir, oye, aquel traballo, aquelas horas, aqueles favores todos que vos pedimos da asistencia, pois que sepades que foron aquí plasmados e que ahora vamos a intentar executalos, non? Isto, basicamente o traballo de participación coa veciñanza foi nos meses de novembro e decembro do ano 22. Sempre estuvaron monitorizados desde a xerencia a xunta directiva do GDR, e nel participaron máis de 300 persoas, concretamente a través de 25 entrevistas, 190 enquisas online e 87 persoas que participaron en diferentes obradoiros e mesas de traballo.
Aínda que realmente isto tuvo o seu arranque a finais de agosto dese mesmo ano, de 2022, donde a Xunta Directiva decidiu, eu creo que con bastante bo criterio, intentar identificar, facer un primeiro filtrado de aquelas persoas que pola súa experiencia laboral, trayectoria profesional, etcétera, podrían ser susceptibles de ser entrevistados para facer unha primeira criba, ver un pouco cual era o seu parecer e que ao mesmo tempo eles tamén nos puxeron en contacto con outras persoas e tamén que nos axudaron un pouco a hora de definir o cuestionario que posteriormente foi lanzado a través dun enquisa online e que nos axudaron un pouco a hora de definir as preguntas, ¿no? Como vos decía, foron 25 entrevistas individuais, tanto a responsables políticos como a técnicos municipais e da propia administración autonómica de diferentes perfiles, tanto xente vinculado a temas de emprego, técnicos de emprego, como tamén algún veterinario da Xunta, personal vinculado a extinción de incendios, axentes medioambientais e logo tamén, expertos en turismo, biólogos e algún que outro profesor da Universidade de Vigo e tamén da Universidade de Santiago de Compostela. Posteriormente, unha vez que tuvimos a información que estas 25 persoas nos deron e despois de tamén suxerirnos algunhas das preguntas e temáticas que se podrían abordar, decidimos plantear 3 grupos de traballo, ¿no? O primeiro foi nas neves, se trataron os temas de mocidade, muller e acción social e nel tomaron parte 32 persoas. Posteriormente fixemos un segundo encontro cos temas do medio, a xestión forestal, agraria e o emprendemento e o mundo da empresa. Este tivo lugar en Salvaterra e participaron 16 persoas. E logo fixemos un terceiro encontro en Mondariz, onde se tocaron os temas de medio ambiente, patrimonio, cultura e educación. E participaron 23 persoas. En total, nestes 3 encontros pasaron 87 persoas polos 3. E nada, nestes encontros o que facíamos era, aparte de debatir primeiro todos xuntos e de explicar un pouco a natureza do proceso, logo nos dividíamos en pequenas mesas de traballo e logo, unha vez que cada persoa se sentaba naquela mesa na que se sentía máis cómoda ou máis identificada coas temáticas que se foran a tratar, intentábamos establecer unha especie de DAFO, que é eso que vedes aí na parte, que se trasluce, que son, a través de uns posits de colores, cada mesa de traballo identifica unha serie de problemáticas ou de propostas e logo xa todos xuntos, antes de irnos, debatíamos e esas propostas que foron realizadas e traballadas en cada mesa se colocaban de forma conxunta nesa especie de tabuleiro de DAFO, que non son outras, se corresponde coas iniciais de debilidades, ameazas, fortalezas e oportunidades. Vou ir moi rápido, pero así a modo de pequeno resumen ou de conclusións tipo flash, nas mesas de traballo, esas 90 persoas identificaron que as debilidades e ameazas que había nesta parte da provincia de Pontevedra, o Condado Paradanta, máis Alce de Casela, serían, por un lado, a falta de capacitación e formación, un inexistente recoñecemento dos traballos relacionados co mundo rural e co dos cuidados, dificultades para chegar á mocidade, é dicir, para facer que este tipo de oficios, de traballos podan ser, apetecibles a hora de comenzar unha trayectoria profesional, problemas relacionados tamén coa mobilidade no rural e o tema do transporte público en particular, o mantemento e xestión do amplo e diverso abano patrimonial. A veces ter tantas cousas boas é un problema mantelas, e un pouco que nos pasa nesta parte de Pontevedra. E logo, as cousas positivas, as fortalezas e oportunidades, que serían os nosos recursos hídricos que ten esta parte do sur de Pontevedra, as entidades sociais localizadas no territorio, moi diversas e moi activas, o rol cohesionador, o dixen,
do GDR, esa figura supramunicipal que non sempre existe en outros territorios e que aquí pode xogar un papel, como de feito fai, bastante importante, e logo a propia situación xeográfica do condado Paradanta, non? E por último, o gran patrimonio cultural e ambiental existente. Como comentaba, recibimos 190 cuestionarios online e tamén así moi rapidamente, tuvimos casi unha participación moi parietaria en lo que ao sexo se refire. Logo era isto un pouco esperado, que iba a haber máis participación por parte das persoas de mediana idade e unha menor participación das persoas de maior idade. Intentamos compensar ou enmendar todo o posible, facer, digamos, que non fora un obstáculo ao uso das novas tecnoloxías, pero non sempre, moitas veces, por falta de tempo, se pode prescindir delas. E logo, basicamente o que era o cuestionario online estaba dividido en 3 grandes grupos de preguntas. Unha primeira, que era unha valoración, unha serie de aspectos polos que se preguntaba, e do 1 ao 10 se preguntaba cuál sería, digamos, o peso que consideraban os enquisados que deberían de ter na hora de redactar a estrategia. E, como vedes aquí, os dous aspectos con máis valoración foi o incentivar o comercio de proximidade, achegando produtores, fornecedores, puntos de venda, establecementos. En segundo lugar, aproveitamento dos recursos propios e potencialidades do sector primario, e o que menos predicamento tuvo foi o fomento da comercialización online. Hubo un segundo grupo de preguntas que era o dos aspectos culturais e ambientais, e aquí, destacan dúas, que era conservar a biodiversidade de especies autóctonas en perigo en elevado, ou en descenso de poboación, de pérdida de biodiversidade, e sensibilizar e mellorar a xestión dos recursos, a agua, a enerxía, buscando sempre o aforro e a eficiencia enerxética e a reciclaxe. Un terceiro grupo e último era a valoración dos aspectos sociais e do mundo dos cuidados. E aquí, saiu o tema do transporte público, a necesidade de mellorar infraestructuras básicas, como, por exemplo, o tema das traídas de agua, e logo tamén diseño de políticas de acompañamiento para persoas maiores, combatir o desarraigo, a soidade, etcétera, etcétera. Estos son as conclusións finais as que se chegou da suma desas 25 entrevistas, das enquisas online e das mesas de traballo. Isto é un dafo, digamos, final de conxunto, donde, como vedes aí nas debilidades, aparece o tema do envellecemento demográfico, de novo a falta de formación e capacitación, dificultades de acceso á vivenda, con isto do COVID, donde a priori a veces saía na prensa que había xente que fuxía das cidades buscando vivenda no rural. Nun sitio non atopaban por altos custes da vivenda e noutro sitio parece ser que non atopan porque directamente non hai ou non se incorpora esa vivenda no réxime de alugueiro. En ameazas, por exemplo, podríamos destacar o deficitario sistema de transporte público, os problemas vinculados ao cambio climático, as grandes plataformas de comercio online, crisis enerxéticas, pandemias, etcétera. En fortalezas, por exemplo, estou citando algunhas, os nosos recursos ambientais, un diverso e denso tecido asociativo, a calidade de vida existente aquí, tradicións senlleiras prácticamente únicas, como o tema do corpus, o rol de atractor, de foco atractor turístico da Franqueira, etcétera, etcétera, e logo oportunidades como o que pode implicar o supor o arranque da Plisán, e logo, sobre todo, non quería esquecelo, o tema da Silver Economy, é dicir, de todas aquelas apostas, tanto de lecer como de cuidados, etcétera, etcétera, vinculadas ao imparable envellecemento demográfico. E logo, tomeme un pouco así a liberdade de algún caso que eu máis ou menos coñecía, de falar do tema da participación. E fai uns 10 ou 12 anos que, entre diferentes compañeros sacábamos ese libro conxunto que apareceu aí antes. Nos facíamos unha pregunta que para min era moi interesante, que era, si digamos,
bueno, isto é o resultado dunha enquisa presencial que se fixou na cidade da Coruña, 400 entrevistas demoscópicamente, é dicir, por sexo, idade, é dicir, máis ou menos unha enquisa que non foi online, sino representativa, digamos. Bueno, pois casi o 60% das persoas entrevistadas decían que as decisións deberían de ser tomadas entre todos. Un 6% únicamente polos políticos, un 16% polos técnicos e un 21% solamente polos cidadáns. Pero aquí o curioso, para min, ven aquí nesta táboa de datos que tendes aquí e que vedes, bueno, o mellor non se mira moi ben, pero se resume no seguinte, que cuanto máis baixe a franxa de idade, é dicir, son as xeracións máis novas as que votaron masivamente que as decisións deben de ser tomadas entre todos. E son as persoas de máis idade as que consideran que as decisións deben de ser tomadas principalmente, únicamente por políticos ou por técnicos. Nada, o presente e o futuro xa está aquí. Aquí vedes precisamente os rapaces participando duramente. Isto é no Baixo Miño, nun camiño escolar. Eles sí que o teñen claro. Desde logo, bueno, é outro tipo de cultura democrática, de cultura participativa. É normal tamén que persoas de máis idade que medraron nun contexto, bueno, marcado pola dictadura, onde directamente non había liberdades, pois tampouco, digamos, teñan, non miren tan claro, ou sexan un pouco máis escépticos do que pode implicar a participación, non? E, bueno, esta non sei se é a miña cota de aportación ao tema da transición, aquí unha peza de gando, un boi, pero, bueno, é un tema moi curioso porque este home que era, bueno, Galton, un estadístico que tamén fixo aportacións aí, bueno, pois a meteoroloxía, etcétera, se lle ocurriu, ahora va a desentender, un pouco así tal, parece medio con calzador, pero é unha historia moi bonita. Este home en 1906 foi unha feira de gando e, bueno, viu aí ese exemplar e dice, bueno, quanto pesará, quanto non pesará, tal. Repartiu por aí, fixo unha sociologada, non? Repartiu por aí uns papeliños e tal, como creo que xa vos repartiron por aí algún, e dixo, bueno, ponde aí o que vos pensades que pode pesar isto, non? E, a ver, que sabe aquí. El era o primeiro escéptico, como eu moitas veces. Bueno, pois ao final resulta que desas 700 e pico persoas que participaron e cada un tal, sumaron eso e solamente se equivocaron en 4 kilos. Creo que esta peza pesaba 547 kilos e a media foi de 543 kilos. Curiosamente, ninguna desas 700 persoas tiña posto 543, sino que foi o resultado de facer algo, bueno, da inteligencia colectiva, é dicir, querer ir un pouco máis alá do que é a participación, que tamén cada vez se fala máis, e falar un pouco de inteligencia colectiva, ¿no? Que o que todos e todas pues podemos conseguir. Tuvimos, bueno, sorte que facendo aí un experimento tamén con 3.000 enquisas que tiñamos feito de plans de mobilidade, lle preguntamos unha vez, metimos uns cuantos técnicos da Diputación de Coruña que traballan temas de mobilidade nunha sala e lle fixemos a mesma pregunta que lle tiñamos feito esas 3.000 personas e, como vedes, nos sorprendeu porque tamén funcionou, é dicir, as respostas de arriba son de 50 técnicos da Diputación de Coruña que se lle facían as mesmas preguntas sobre temas de mobilidade e o que vedes abaixo son resultados de 3.000 respostas de varios concellos de Galicia onde fixemos plans de mobilidade. Que quero decir con isto? Quero decir que, bueno, que as cousas cando se fan ben, cando hai vontade e non son realmente o que marcan, non é a vontade de colaboración e facer ben as cousas, non? O marxe dos colores políticos ou dos diferentes partidos, e aquí, bueno, creo que foi un caso moi bonito e aparte un tema para enmarcar e para exportar cando fai uns anos precisamente os responsables políticos do GDR, pois entre todos consensuaron, bueno, pois un diseño de transporte público que non se suele facer todas as veces, chegar a un consenso deste estilo. E, bueno, nada máis, a inteligencia colectiva. Gracias, Camilo, por a túa aportación, como sempre, estupenda. Eu sumo-me a iso da inteligencia colectiva, aquí no Condado de Paradanta, seguro que a temos. Bueno, en primer lugar, nada, agradecervos aos tres, pois ceñirvos o tempo que vos marquei, porque realmente o que queríamos era
aparte de que coñecerades estes casos de éxito e o traballo que fixemos xunto con Camilo ao largo desta primeira fase do proceso participativo, é esta parte que ven agora, que participedes vos en esta mesa de debate, mesa de diálogo que abrimos con eles tres sobre o que aquí se expuxo. Quixemos traer estes casos de éxito, quixemos traer a Miriam e a Eva, a Profesores polo Futuro e o Alimenta, porque, bueno, no GDR estamos convencidos de que coa comunidade educativa, cos rapaces, hai moito que traballar, porque son as persoas do mañán, son os que van a construir o noso territorio, é fundamental, bueno, que vayan facendo ese cargo destes valores que temos no noso territorio. E, por outra parte, con Eva Alimenta, bueno, dase a circunstancia que no noso territorio somos a única entidade supramunicipal que hai, a parte dos concellos, pois a única entidade supramunicipal que hai no territorio condado para Anta somos nós. Entón, bueno, temos traballado en temas que se poden entender transversales e que a veces, bueno, superan esa municipalidade, non? Que son transversales, son de intereses común. Nós, aparte de xestionar o que é propiamente o programa LÍDER, xestionamos un proxecto vinculado ao eido do turismo. A lei do turismo recoñece unhas figuras que son os xeodestinos, que son concellos limítrofes entre sí e que queren pôr en valor ese territorio. Nós xestionamos o xeodestino Terras do Condado para Anta. Previo a esta xornada, tivemos aquí un encontro cos produtores locales, cos pequenos produtores, porque hai cuestión de 3 semanas en As Neves tivemos unha xornada a cargo dun proxecto de cooperación cos viticultores, que xa sabedes todos, a vos tamén, que somos zona de O, somos a subzona Condado de Rías Baixas, e aquí hai máis de 1000 viticultores e máis de 50 adegas. É dicir, o sector agrario no noso territorio é potente, pero sí que é verdad que está moi vinculado ao tema do viño. Como vos decía, tivemos antes aquí unha reunión con estes pequenos produtores porque queremos empezar a traballar con eles e queremos intentar que de alguna maneira vexan nesa parte que estamos xestionando nos desde hai uns anos o turismo uns posibles aliados, vale? Eso tamén hai que mostralo, eso hai que enseñalo, a xente está gozosa de vivir experiencias e se son gastronómicas moito mellor. Bueno, ese era o motivo de traer estas dúas xornadas. Eu abro un pouco o debate, pero invito-vos a que eu me cale e que seades vos sobre todo os que máis faledes. Faríalle dúas preguntas a Miriam e a Eva. Eva, este proceso, bueno, ti acabas de incorporarte ao proxecto, pero entendo que o mellor sabes un pouco o recorrido, entendo eu. No tempo, ata día de hoxe, hasta incorporar esas 32 empresas que tedes, 32 produtores, creo que dixeche, non? Vinculados á estrategia, canto tempo hai que iniciastes este proceso? Pois comezou no 2019, así a primeira xornada, que creo que foi en Ribadeo, co Concello de Ribadeo, dende 2019. A verdade é que ao principio había poucas produtoras, sigue habendo poucas, porque das 32 que temos localizadas hai algunhas que agora xa non están activas, bueno, non son 32 oficialmente, pois ao principio sobre todo éramos poucas, tiñamos esa idea de, bueno, a ver, na reserva da biosfera de Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo empezaron sendo 5 e mira como están agora. Entón, bueno, sí, do 2019 temos a 32 como número así, pero con esperanzas de que se sumen máis, porque é un proceso complicado de chegar a todas as produtoras, pero vendo o exemplo de Terras do Mandeo, pois hai esperanza. Bueno, nós tamén temos como espello, vamos a acollervos a vosa estrategia agroalimentaria como un espello, pero a Reserva de Biosfera Mariñas Betanzos tamén é un espello para nós, porque eles levan xestionando esa marca desde o ano 2013, creo que, vale. Tamén hai que dicir que as dinámicas de Mariñas Coruñesas son totalmente diferentes ás que pode haber aquí ou ás que pode haber no vosso territorio, porque, bueno, ali creo que hai sobre 200 e pico mil habitantes e aquí escasamente chegamos aos 60.000. Son cuestións diversas e logo ali hai empresas potentes, entonces, bueno, a escala o mellor está de lo facendo tamén o mellor que eles. Miriam, a mí gustaríame que nos dixeras que nese colectivo de Profesores polo Futuro hai unha rede de centros, entendo, non? Sí, hai unha rede de centros. Algún centro aquí da comarca está incluído nese colectivo? Estou segura de que sí, pero non teño aquí a base de datos porque temos repartidas as funcións. Vale. Pero sí, de feito hai un nodo galego que se chama Mestras polo Futuro,
que, bueno, porque claro, ainda que estamos en todo o territorio nacional, como ti dixeche agora, non? As demandas dun lado e do outro son diferentes. E, por exemplo, como decía antes, no, o tema do voluntariado, cando facemos materiais, que facemos materiais propios, necesitamos de xente que traduza o galego, porque queremos ter esta, bueno, esta adaptación a todos os territorios. Entón, hai un grupo de mestras polo futuro que fan esas traduccións e que son mestras en activo, claro. Fixeche mención a un proxecto que é Cocomedores, non? Que tedes vos. Nos desde aí, bueno, este ano incorporámonos tamén a un grupo, a un proxecto de colaboración entre guederres galegos, que precisamente está Mariños Betanzos nele, quen o coordina e o lidera, tamén co Cocomedores. A vosa experiencia nese sentido, que tal foi cos colexios? Ben, o máis complicado xeralmente encontrar un grupo motor que quera levar a cabo o cambio. É dicir, é moi sinxelo abrir a porta a furgoneta e vaciar as bandexas de catering e poñelas en riba da mesa, non? Entón, ter un grupo motor que quera facer un cambio e que se xestione o comedor escolar, un AMPA ou un FAMPA, e xestione se faga cargo porque faga outro tipo de aposta é o máis complicado. É certo que, ao mellor, nós, porque ainda non estamos tan mal como en lugares como en Madrid, por poñer o exemplo dunha cidade grande, non? No que o detrimento da calidade da comida e as diferencias son tan graves. A veces parece que temos que chegar como a punta do precipicio para tomar medidas. E en Madrid sí que se puxeron en marcha moitísimas zonas de cultivo que lá que xa logo surten aos propios colexios. E moitas veces son os propios pais os que se organizan, os pais e nais, é dicir, as familias. Incluso nalgo que nós tratamos de promover é a colectivización das merendas, é dicir, que se o luns decidimos que haxa froita, pois que sea unha familia que trae a froita para todos, outro a semana é outra familia, etcétera, etcétera, e que todos teñan que comer mazás ou a froita de temporada que haxa, non? Que moitas veces vemos estas deficiencias alimentarias e as deficiencias e moitas veces colectivizando é moito máis sinxelo. Bueno, ahora casi que é o turno de abrir unha quenda de preguntas ou de intervencións de vos, do público. Alguén que se anime a romper o xeo. Eu quería... Espera, está ali Xavier. Xavier, sí, por favor. Sí, eu primeiro quería decir dúas cousas. Unha, que me sorprendeu moi positivamente a presentación do xente do GDR, bueno, o responsable técnico do GDR, Paco, no sentido de que a veces é moi difícil encontrar desde a administración posturas claras e tan digamos, atrevidas como a que tú mostraches aquí ao diferenciar entre esa postura máis convencional e esa postura máis alternativa, ¿no? Eso é un gran logro por parte do GDR e oxalá os cidadáns que somos parte deste GDR pues, nos puderamos beneficiar desa dinámica, ¿no? Que por tanto os concellos e as empresas e todo ese tecido asociativo que tú enumeraches aí, que creo que a veces é moi esquecido, pues, formamos artífices e parte dese desenvolvemento distinto, ¿no? Para lutar contra o cambio climático e outras injustizas e polarizacións que existen. Entón, a segunda cuestión que quería dicir é que tanto na presentación das tres presentacións, desde o meu punto de vista, hai un elemento en común, hai dous elementos en común, un explícito e outro implícito, ¿no? O elemento explícito é a participación, ¿no? A necesidade de participar, a necesidade de colectivizar, a necesidade de ir máis alá das decisións individuais dos e das cidadáns condutas e das empresas, senón tomar decisións en colectivo, en espacios en colectivo, ¿no? De feito, Paco, ti falaches da estrategia local ou comunitaria para o 23-27, non? Esa ten que ser unha estrategia colectiva, non? E esas decisións colectivas que se falaban en último lugar, non? E como a xente necesita, incluso, el mostrou que a xente necesita tomar esas decisións colectivas, non? Entón, isto me parece que é transgresor
porque, sen dúbida, que aquí as decisións son sempre individuais, casi sempre individuais, non? Ainda que eu vivo nunha parroquia, como moitos dos que estamos aquí, onde para termos agua potable na miña parroquia foron os meus pais, foron os nosos antepasados recentes os que tomaron a decisión colectiva de xestionar ese recurso porque non había quen nos dera agua, non? Entón, bueno, temos espazos aí mixtos, non? Entón, creo que este elemento explícito ás tres presentacións, non? E hai outro elemento implícito, desde o meu punto de vista, que quero resaltar, que son as mulleres, non? Que son as mulleres. Non só polas dúas presentacións delas dúas, senón porque en algunhas das fotos que vimos aí maioritariamente tamén había mulleres, non? E isto dame a impresión que a veces está invisibilizado, non? En xeral, en moitos ámbitos da nosa sociedade. E neste tamén, non? Eu creo que a presentación, a magnífica presentación que fixo Eva do EO, o que ela non o nomeou, pero vou non decir eu, detrás desa estrategia do EO está a agricultura tradicional e, polo tanto, está unha forma de producir que existe na nosa comarca e en todas as comarcas, pero tamén está, sobre todo, o papel das mulleres, non? Ela mostrou-nos aí unha foto de produtoras, aínda que ela utiliza produtoras de forma inclusiva, a única foto de produtoras ou produtores eran mulleres, non? Entón, isto pareceme que é necesario que nesta sociedade, e falando de alimentación, porque quen nos alimentou a nós foron as nosas nais, e quen alimentou as nosas nais foron as nosas aboas, e quen coidou da biodiversidade foron as mulleres, sempre son as mulleres, non? E as mulleres sempre están máis vinculadas coas funcións de conservación familiar, pero tamén colectiva, non? Entón, pareceme que isto é moi relevante, non? E hai que dicir, moi relevante polo contido das súas presentacións, pero tamén pola potencialidade transformadora que ten para os nosos territorios, non? E fixaivos unha cousa, e xa me calo, que cando se fala das AMPAs, normalmente nas AMPAs fálase de mulleres tamén, non? Fálase de mulleres tamén. Porque os pais non participamos como participan as nais. E estamos pedindo, fixaivos que o que estamos pedindo ás AMPAs, formadas por nais, é que se responsabilicen elas tamén da alimentación dos nenos e das nenas nos colexios, non? E a mellor esta exixencia, esta demanda, é unha extralimitación, porque, por exemplo, a FOAMPAS, a Federación Olívica de Nais e de Pais, que ten un modelo de Vigo, non? Que ten un modelo absolutamente distinto ao modelo centralizado da Xunta de Galicia, pois as nais, que algunhas xa son aboas, xa non son nais, son aboas, pero seguen ali traballando nese proceso, están cansas, porque están a asumir funcións que non lles corresponden a elas, non? Entón, quero dicir que apostamos por ese modelo de comedores inclusivos, cercanos, etc., non caterings, aínda que nos caterings hai distinto tipo de caterings, e podríamos falar desto, non? Pero, ollo, porque ao mellor estamos a incidir en exceso nas exixencias que lle demandamos as nais, non? As nais. E ao mellor, pois, os concellos, pero sobre todo, no noso contexto, o goberno autonómico, pois debería enfocar isto de outra forma, non? Grazas. No, solo quería aclarar que cando falamos de cocomedores puxen como exemplo que había que buscar un grupo motor e que en moitos casos foron as AMPAs, pero non é o único caso, non? É dicir, o Concello de Nigrán, que témolo aquí preto, fixe unha cociña centralizada para surtir os seus centros. Entón, o grupo motor pode surdir da iniciativa de calquera parte da comunidade educativa. Solo era por aclarar. Eu quería facer un comentario respecto ao que dixo Xavier, que, por certo, Xavier vai a participar nunha destas sesións das xornadas do ciclo de transición ecolóxica, precisamente na última xornada, que vamos a tratar un tema que é de vital importancia na transición ecolóxica, que é a transición enerxética. O sea, que ali, ese día, poderemos volver a escoitar moi detenidamente a Xavier. Quería facer un comentario con respecto ao que te decías sobre a miña exposición.
a posibilidade de facela dese xeito non creo que sea cuestión miña, é cuestión quizás do ambiente que se vive no GDR, sobre todo na xunta directiva e sobre todo na mesa de alcaldías que temos. Eu creo que a día de hoxe foi un proceso de maduración que iniciamos no ano 2017 e no que unha figura que quero nomear hoxe aquí, pola estima que lle teño e polo peso que tivo na capacidade para facer que o GDR collera outras dinámicas que era Pepe Represas, posibilitou iso, que nos pudiéramos manifestar libremente e que, gracias aos alcaldes e alcaldesas que temos a día de hoxe, se poidan construir cousas que eles entenden que son supramunicipales, pero que podan ser de interese para todos. Entón, bueno, a exposición casi é mérito dese ambiente sano que se vive, dese ambiente con espírito constructivo, dese ambiente participativo. E si, queríamos facer mención sobre todo o que tú decías, a importancia que ten a participación comunitaria, dos nosos veciños. As comunidades de montes, sobre todo no noso territorio, teñen un peso fundamental e deben ter, eu creo, moita decisión na ordenación do noso espacio. Non sei, na segunda xornada falaremos de ordenación. Eu xa me calo. Comentaba Xavier tamén da muller, non? Sí, é certo, é dicir, os sociólogos o que facemos é coleccionar estadísticas e esa referencia de 3.000 datos que tiña dado eran correspondentes a plans de mobilidade onde prácticamente ao marxe do Concello, e foron 12 ou 13 concellos, o 60% das persoas que participan nas enquisas online e nas mesas de traballo que organizamos son mulleres. Sistemáticamente. En este caso a participación foi bastante paritaria, pero, bueno, sí, hai que recoñecer que para as cousas serias quen toma a voz cantante son as mulleres, sí. Eu, de todas formas, quería aproveitar para lanzar unha pregunta ao público, a todos nós. Ligado ao que tú comentabas ao borde de precipicio, entendendo por borde de precipicio neste caso as grandes cidades, as grandes urbes exentas de cultivos perto, non sei en Galicia se realmente somos si temos a sorte ou a mala, é dicir, estamos nun momento aquí en Galicia onde o vello aínda non acaba de morrer e o novo aínda non acaba de nacer, é dicir, o feito de que en Galicia estemos a medio cabalo aínda entre o autoconsumo, que calquera de nós ten ovos da casa perto ou unhas patatas ou tal. E entón, claro, este ruro urbano que fai que, por un lado, todos ainda teñamos cousas de casa, pero que, por outro lado, hai que ir ao Gadis, a gran superficie, a coller outras cosas que puntualmente nos faltan. Como pensade, o sea, como isto xoga a noso favor, xoga a nosa contra, é un bo caldo de cultivo, ao revés, é un bo caldo de cultivo para poder inculcar que hai unha transición, digamos, moi natural, que os netos podan ir cos avós a apañar os ovos. É que non o sei. Eu, de entrada, creo que abre un mellor, póndonos desde o punto de vista totalmente economicista, e con unha calculadora, o mercado debía estar nas grandes urbes, de cemento e exentas de calquer tipo de insecto, mamífero ou a non ser humanoides. Pero nun sitio como Galicia realmente non teño claro si isto, como pode isto xogar. Non sei, como pensas? Como lo veis? Sí. Mira, si me permites, vale, yo soy Aurora de Montaña Balneario, para ver la jornada. Hola, ¿qué tal? Bueno, se me escoitou, non? Quería decir que, un inciso, a exposición dos resultados dos encontros, non? Abordando as diferentes materias con veciños e representantes de diferentes comunidades locais, me resultou interesante porque o resumo coincide con o noso sentir como comunidade local de Mondariz Balneario, non? Hai moitísimos aspectos que compartimos. Entón, resultou moi interesante por iso, porque fíxome ver que máis ou menos dos diferentes concellos da comarca do Condado da Paradanta estamos en unha situación similar, non? Entón, bueno, pues dame así algunha pista para, da nosa situación. E para responder á túa pregunta, porque era o que quería comentar a Eva e a Miriam, as exposicións das dúas pareceme moi interesante coa aplicación sobre todo no rural, non? Porque no rural temos esa posibilidade, non? Pois de facer de manter a asistencia do comercio aos produtos locais e a produción é unha maneira moi boa de darlle saída a través dos comedores escolares, non? Porque penso que producir produto local e depois ter un acordo, por exemplo, non? Pois coa comunidade educativa para que esos produtos locais se utilicen na alimentación dos rapaces, pois é unha vía moi interesante para facerles a eles ver de onde proceden esos produtos,
e motivalos a eles para o futuro de cara a manter ese interese por producir esos propios produtos, tendo en conta que no rural é moito máis factible. Entón, pois eso, que grazas polas iniciativas e polo traballo, e non sei se con isto respondo, pero penso que dentro rural é o lugar máis adecuado, temos a sorte de poder leválo a cabo. Entón, para min hai esperanza e deberíamos potenciar en o que é. Gracias. Alguna intervención máis por parte vosa? Sí. Las protagonistas y los protagonistas es el alumnado principalmente, aunque se engloba a toda la comunidad, y siempre piden naturaleza. Da igual que estén en las ciudades, sus peticiones mayoritariamente son naturaleza, aunque cuando les preguntas qué hacen, pues también ves que están muy alejados, que cada vez tienen menos tiempo al aire libre, pero siguen sintiendo que la necesitan y siguen queriéndose conectar a ella, ¿no? Y bueno, hay muchísimas investigaciones que demuestran todos los beneficios que tienen a nivel salud, a nivel rendimiento académico, a nivel reducción del estrés, muchas patologías que ahora está teniendo la infancia y la adolescencia. Y bueno, también quería hacer hincapié, ¿no?, en esto que habéis comentado, la importancia de esta transición ecológica. Cuando tuvimos en este país la transición democrática, desde el mundo educativo, aún en el régimen que estábamos, se permitió en los centros educativos que se trabajase esa transición, que se formase al alumnado para esa nueva realidad en la que se iba a vivir, en la que iba a crecer, ¿no? Entonces, se formularon 3 pilares fundamentales: que adquirieran capacidad para formarse su propia opinión, que tuviesen una mirada crítica, que tuviesen capacidad de diálogo, comprender que otras personas tenían una opinión diferente, y la tercera, que fuesen coherentes, porque yo puedo pensar una cosa, me hago mi pensamiento, diálogo, pero luego tengo que actuar en coherencia. Entonces creo que sería imprescindible también pensar en esta transición, en qué acciones vamos a tener para preparar a la infancia y a la adolescencia para lo que viene, ¿no?, para la nueva realidad. Algún comentario máis? Para contestarle aí, entrar no señor sociólogo referente a os novos, nin tan novos, e os vellos que vamos para lá, non? Quería decir con isto que independentemente de todos aqueles agricultores que hai no rural, pero xa de toda a vida, hubo outros que alá polos anos 70, 72 tiñamos aquelas cursillos, formacións de extensión agraria e todo eso que nos levaba a entrar pois con 17, 18 anos no campo e miralo de cerca, con decir que fomos campeóns nacionales de tareas agrarias en Rulans no ano 72, un grupo de xente dese colectivo, non? Bueno, a pena é que hoxe, como decía, os nenos veñen onde os abuelos que lle gusta o campo, os abuelos que tuvemos outros traballos que non foi precisamente o campo e que estábamos aí de alguna forma axudando, entendíamos algo, pois unha vez jubilados e cando temos que empezar a traballar no campo, a poñer as galiñas, as ovellas ou que faga falta. Paco, ti sabes ben de que vai a cousa. Entonces, eu alegrome porque xa un non é tan bello para decir que ainda pode ir ao campo. Agora penso que a xuventud ten que entrar os colectivos de formación, levarlos ao rural a que estos xóvenes poidan de alguna forma formarse e ter un pouco máis de interés polo campo e por todos estes proxectos de que estades a falar. E non só pensar nos vídeos. Vale, era iso só. Gracias. Sí, Xosé. Florencio.
Hola, que tal? Boa tarde. Bueno, eu quería entrar aí tamén no que dice Camilo, ¿no? Creo que é unha reflexión que hai que facer alrededor de en que sitio estamos e, sobre todo, que atitude temos que tomar, ¿no? Porque realmente a pregunta pertinente é, bueno, en que lugar estamos como contexto, pero logo, que atitude tomamos unha vez que saibamos en que posición nos encontramos. Eu creo que aquí responde un pouco a esa pregunta que, polo menos, eu me fago, o feito de estar hoxe aquí, de ter traballado alrededor dese proceso durante todos estes meses, intentando atopar esa resposta de que pasa co noso territorio, a que debemos dedicar os nosos esforzos neste territorio, como queremos vivir a partir deste análisis no noso territorio e como queremos orientar, por tanto, a inversión, vamos a chamar inversión pública, esos fondos que pode xestionar o GDR, os que se poden xestionar no territorio en distintos concellos, como queremos orientalos para que a transformación que poida conseguirse con esos fondos orienten a maneira de vivir neste territorio. E creo que a resposta ten un único camiño, que é traballar para que, de novo, a terra sexa un valor, deixe de ser un problema. A terra e, por tanto, o que nela se produce se convierta nun valor con unha certa orientación, evidentemente, non solamente producir por producir. Creo que somos capaces todos de identificar que hai un altísimo potencial na boa producción de alimentos, no bo alimento, non me gusta nada chamar de produtos as cosas que comemos, non? Nos alimentos, somos capaces de identificar todos que as cousas, vamos a chamarle así, de casa, o que se fai na cercanía, é moito máis valorado por todas nós se nos examinamos individualmente todos, non todas. E creemos moito máis na bonanza, digamos, dese produto de casa e, por tanto, creo que é unha obriga para todas as que estamos un pouco implicadas no que ocorre no territorio, que iso teña reflexo nas políticas que se levan a cabo, nas económicas ou nas que teñen outra naturaleza. Traballar, por tanto, dende institucións supramunicipais como é o GDR, en que o territorio se conduza hacia ese lugar, é unha obriga, creo que é unha obriga, que responde a esa pregunta de Camilo. Estamos aínda a tempo ou é unha boa oportunidade, temos unha boa oportunidade co que somos? Eu creo que sí, estamos a tempo e que temos a oportunidade e temos a obriga de ocuparnos disso, ese traballo que recollemos hoxe aquí, ou que continuamos máis ben hoxe aquí, creo que responde a esa necesidade. O que decía Mar antes de que pasa cos nenos, o traballo que temos que facer tamén con un aspecto que hoxe non tratamos aquí, pero que creo que é esencial, non? Donde acaba todo o que producimos? De que maneira queremos enfrentarnos á xestión dos residuos do que producimos? E, por tanto, traballar en non producilos seguramente sería moi inteligente, traballar en esa vía, pero ese análisis do ciclo completo creo que tamén é unha obriga que nos compromete a todas as partes. Temos oportunidade? Seguro que sí, e temos que facelo. Eu, en relación ao que planteabas tamén ti, o que acabas de comentar, varias de vos, gustaríame mencionar, máis ben expresar, que eu teño un pouco de medo a falsa sensación de soberanía alimentaria que temos en Galicia. Por qué? Porque existe unha falta tremenda de transmisión do coñecemento. Entón, encántame o exemplo que puxeches, grazas, de novo, moita esperanza por eso, pero o que eu veño experimentando é que hai unha falta de transmisión de coñecemento interxeneracional. Como exemplo persoal, eu poño o exemplo de cando lle dixen ao meu avó que o que quería era ter unha finca e cultivar o meu propio alimento, causelle moita pena. Entón, nese sentido, matiz de que efectivamente esa transmisión do coñecemento é moi importante e urxente tamén. Quizás, non sei, dando resposta un pouco ao que comentaba Xose e a ese comentario que fas ti, o teu avó podría ser o meu pai. Esa xeración tiña un concepto pexorativo que eu creo que temos que traballar sobre o rural. A cuestión que falaba Xose, que é importante apostar por ela, pero eu creo que temos que derlle valor a quen somos e a onde estamos. É fundamental.
Se non lo creemos nós, non se vai creer nadie. E non lle podemos botar a culpa aos que estaban antes, porque viviron noutra época, viviron outro mundo, pasaron dificultades, nós estamos en esta sociedade ociosa e sociedade da abundancia, temos outra oportunidade, pero creo que é fundamental darlle valor ao rural, non? Non sei, digo así. Perdona, que non te vira, Eu quería aportar unha iniciativa, por así decirlo, por parte de quen a queira coller, no sentido de que sí que hai xente nova que sí lle interesa rural, sí que hai xente nova que necesita formación, sí que hai xente maior que aportaría. A cuestión é buscar unha plataforma na que a xente se poida comunicar para transmitir o que eu podo axudar e o que eu necesito, que agora mesmo que se necesita neste momento, porque estamos nunha situación tan abandono de todo, das redes de auga, das canles, do transporte de auga, de aldeas entre aldeas. E ese coñecemento se perde porque os poucos maiores que sabían como eran os días de que esta aldea regaba ou a outra aldea regaba, cando se podía cortar o río ou cada canto, iso se perde e xa non vamos voltar atrás. Esa parte nos é moi importante para poder cultivar moitas zonas da nosa zona, eu falo de Pontareas neste caso. Entón, sí que hai moita xente moza que o precisa, porque sí que quere volver ao campo porque naceron en Vigo ou nas zonas de arredores, ou están vindo de aquí, que por desgraza o sur de España hoxe en día está moi contaminado e necesitan, hai moitas enfermidades pola contaminación química, están vindo hacia o norte a residir nas nosas aldeas, sobre todo aquí que somos concellos pequenos. Entón, se non temos, por parte de quen sexa, algún tipo de plataforma donde se pode decir, eu quero aprender, eu quero, se alguén me pode trasladar as súas viñas que tiña os seus avós, que eu quero aprender e ademais cultivalas e buscar un futuro pois para vender súa uva, ou simplemente para facer mostos ou para facer uns licores, non só no tema da uva que aquí temos moitas, senón noutro tipo de actividades. Ese é o que agora mesmo falta seguro. Esa é unha das que deberíamos empezar xa por aí, e que despois hai moita xente que sí que quere aprender que non pode, outra xente como o señor maior que decía que el sí pode axudar ao mellor a ensinar, o que decía a mestra, que os nenos precisan moito para que hoxe en día o noso maravilloso COVID nos despertou iso de temos moitos problemas de ansiedade, de estrés nos nenos, nos adolescentes. Aquí este concello ten uns problemas de saúde mental enormes, e a maneira máis fácil de esa saúde mental recobrala é acercarnos ao medio natural, e unha destas alternativas que pode ser un traballo para varias persoas, pois facer tarefas de búsqueda de eses recursos para poder ensinarlos aos demais, pois ensinar a adega que fai iso, ou actividades extraescolares incluso, é dicir, que hai moitas saídas para moita xente, pero se necesita esa conexión e que necesitamos un portal onde a xente se poida comunicar para iso. É a miña aportación. Gracias. Creo que Xavier quería intervir. Eu, a raíz desta interesante intervención e tamén do papel este que nos pasastes aquí para acudir, non? Me chamou a atención isto, aquí hai unha pregunta, un comentario o C, non? Medidas orientadas a facilitar a convivencia entre as actividades productivas agrarias, viñedos, plantacións e ou industrias e os residentes do territorio, non? Isto chamoume moita atención e agora esta intervención pareceme interesante incidir. Ela fala de que a xente do sur emigra cara ao norte porque o sur de España está contaminado e ven aquí. Bueno, eu vou a discrepar, vou a xerar polémica. Eu sinto porque, ao mellor, as miñas palabras non van a sentar... Bueno, vou a xerar un pouco de polémica nada máis, e hai aquí algúns viticultores, non? E que antes dixeches que hai 1000 viticultores, dixeches, e máis de 50 adegas. Eu percibo, o que percibo que a viticultura, que a actividade económica agraria que máis se modernizou nos últimos anos neste territorio, é unha viticultura absolutamente industrial. É unha viticultura industrial. A produción de uva non son as videiras vellas dos meus avós que eu cultivo como cultivaban os meus avós,
senón que hoxe a viticultura desta zona, que está moi extendida e ocupando terras que nin tan siquiera eran no seu momento agrícolas, non que eran de monte, está moi extendida, e é unha viticultura moi intensiva, que utiliza un paquete tecnolóxico propio da Revolución Verde. Isto significa que unha carga química absolutamente bestial, que quizáis non estamos a valorar suficientemente o impacto que está a ter. Eu recoñezo que o impacto económico é moi positivo, que moitas persoas, moitos fan moito diñeiro, que é a principal fonte de riqueza de moitos concellos, o meu, o Son de Arbo, é de acordo, esta actividade económica. Isto non o poño en cuestión, pero debemos ter moito cuidado, porque o mellor hai un ano, hai un atlas hispano-portugués sobre a incidencia dos cancros, de distintos tipos de cancro, e resulta que nesta zona, non recordo agora exactamente, pero eran uns cancros vinculados estomacais, o nivel de incidencia na nosa zona era maior. Eu non me atrevo a dicir que haxa unha relación directa, por suposto, non o entendades así, pero ao mellor é moi idílico pensar que as nosas aguas siguen sendo aguas vírgenes cando estamos a utilizar de forma intensiva un paquete tecnolóxico que sí, produce moita uva, de acordo, pero que ten unha cantidad de residuos significativos. E son residuos, a diferencia do que decía Xose, son residuos a veces invisibles, porque non nos vemos. Vemos os plásticos, é verdade, pero estes non nos vemos. E agora, con estes ventiladores, esas nubes tóxicas, bueno, eu son un extremista nisto, teño que recoñecelo, e o mellor, disculpademe, non trato de pôr en entredito o proceso de modernización, pero creo que a raíz desta pregunta que vos, deste comentario e deste comentario, me parece relevante. Bueno. Na nosa zona, en Pontareas, hai varios casos de motos documentados que se están con problemas de sensibilidade química. Así que aproveches. Sí, a pregunta estaba feita un pouco con mala leche, a verdad que sí. Cris, perdona. Sí, tamén eu, perdona, Cris. Quería comentar, se falou da participación, sobre todo, coa infancia, coa mocidade. Nos fai tempo que a levamos facendo a través do Consello da Infancia e Mocidade de UNICEF, que somos amigos aquí da infancia, moi amigos. E a verdade é que nos sorprende sempre, cando Camilo falaba da inteligencia colectiva, son persoas que teñen unha inteligencia bastante aguda e que normalmente utilizan moi ben o sentido común. E cando estuvemos traballando, sobre todo, en dous proxectos de camiño escolar, o que maiormente manifestaban era a falta de sombra, a carencia de sombra que tiña este concello, de auga, de fontes, de espacios de recreo e de espacios ao aire libre de convivencia ou de encontro. Era algo que manifestaban, pero de seguido. E outra cosa que me sorprendía moitísimo é que aínda nos coles non somos un concello prácticamente moi rural, aínda que temos moita xente que vive aquí no centro urbano, sales 1 kilómetro e xa estamos en pleno monte ou en pleno campo. En cambio, os nenos aquí na vila dos coles salen todavía as granxas para averiguar que é un galo, que é un quirico ou que é unha ovella ou un castrón, o sea, que non teñen esas referencias naturais, e a verdade é que é unha pena porque temos unha riqueza ambiental e natural moi importante e que haxa esa carencia de coñecementos, o sea, que é verdade o que decían, o que decíades de que se está perdendo costumes que son vitais se queremos recuperar, por exemplo, a capacidade productora do campo, aínda que sea a nivel particular. Unha cousa é unha horta, estamos acostumbrados a ter hortas, por exemplo, nas escolas ou as hortas urbanas que te instalan o grifo ali, pero no campo é outra historia, necesitas un rego determinado dunha poza, unhas horas determinadas, e iso seguramente que ahora a maioría delas das canalizacións incluso se están perdendo. Por lo menos na miña parroquia xa hai moitas construcións que as canalizacións que pasaban pola súa finca as taparon, e as taparon moitas veces sin deixar o conducto que continúa cara a outras fincas que quedan máis abaixo. Sí, mira.
a ver se son, dixeronse moitas cousas interesantes, a ver se son quen de facer un fío conductor. Por unha banda, quería comenzar dicindo que, inda que o que contei parece todo moi doado, poñer en marcha unha horta escolar e un composteiro e facer un procedimento de ciclo de economía circular moitas veces supón moitos problemas, e ás veces os problemas poden vir cos compañeiros docentes ou moitas veces coas familias, porque non queren que os saques de estudiar as fraccións para estar removendo na terra, inda que podes estudiar as fraccións aí no bancal da terra igualmente, non? E isto ven un pouco tratando de fiar por este sistema que vimos herdando, de que se non tiñas unha formación universitaria ou que se nos educaba era para ter unha formación universitaria, gañar o maior posible e ter acceso a cousas materiais que te puñan nunha posición social. E ainda seguimos heredando isto e non poñemos en valor outros tipos de vida, o que decía Eva, non? E coñezo moitos casos de enxeñeiros agrícolas ou biólogos que cando din que están por facer outro tipo de traballos que non son nun despacho ou nunha multinacional, míranos como fracasados. Teño moitos amigos así. Entón, todavía estamos herdando todos estes conceptos sociais de éxito asociados a materialismo. Entón, voltar a poñer en valor outras cousas, voltar a poñer en valor que necesitamos empregar a terra e que necesitamos estes coñecementos e transmisión de saberes, todavía nos faltan eses pasos, a non ser en cidades onde xa houbo esa necesidade moi grande porque o oco que había era demasiado grande, quedaba demasiado baleiro. Quero dicir, o que falaba Eva, moitos de nós temos, pois, o que máis o que menos, o que non se adica a agricultura de forma para vender, temos todos un cachiño de terra e entón vamos tendo algo de subsistencia. Pero cando estás en Madrid e tes que alimentarte como podes, ou como decía eu antes, non? Cando abogaba por un día sen carne nos comedores. Non é que a carne sexa mala, non é que teñamos nada en contra da carne, o que temos en contra é contra esas macrohamburguesas industriais que valen 3 euros e que sabes que levan un proceso que non é nin saludable para o medio nin para as persoas, non? Entón, volver a por eso en valor todos os coñecementos e o que decía a compañeira, nós nun proceso que tuvemos en Jerez de la Frontera pusemos un espacio en marcha, bueno, eu deixei-no ali porque non estaba, a distancia non me permitiu ter o seguimento, que se chamaba Espacio de Saberes e que era precisamente un espacio común, como decías ti, perdona, de un espacio de encontro onde a xuventude e a xente máis bella podían compartir precisamente eses saberes, compartir preguntas, curiosidades e podían compartir espacios. Por unha parte, para esa transmisión de saberes e por outra parte, para recuperar o espacio común, porque moitas veces esquecemos que estas plazas que temos son espacios comuns e son espacios da cidadanía, que son espacios de encontro e son o único espacio democrático onde podemos atoparnos sin ter que facer un consumo. Quer dicir, podemos atoparnos tamén nunha cafetería e todo isto, pero onde nos podemos atopar sin ter que facer un consumo son precisamente nestes espacios comuns e que se poden aproveitar precisamente para implementar estes espacios de intercambio de saberes ou calquera outro nome que ao final a función é a que viña comentando ou reclamando a compañeira. E nada máis, sinto o rollo. Estupendo. Algún comentario máis? Alguén máis quere intervir? Non? Bueno, pois nada, pola miña parte, agradeceros a todos a vosa participación, decir que sobre estes temas que estuvimos falando ahora mismo de a incidencia que poden ter as actividades productivas nos residentes do territorio, vamos a falar na Xornada das Neves, porque aí trataremos temas de ordenación de territorio, de usos do territorio, de xestión, de instrumentos de xestión do territorio, cousas que ao mellor non competen ao GDR, incluso non son competencias municipales, pero que sí que nos deben interesar e nos deben preocupar e queremos debatir sobre eles. Eu, ao respecto desta xornada, nada máis que agradecer moitísimo
a deferencia que tuvo tanto Miriam como Eva con nós, tan pronto lles chamamos. Eu a Miriam coñezo desde hai moitos anos, ela a min desde hai 15 días. Eu coñecín o proxecto Profes polo Futuro pola prensa e desde aí seguinte por redes sociais e pareceume super interesante todo ese proxecto. E Eva moi agradecido tamén pola súa parte. Pediríalle a alcaldesa de Ponteareas, a Cristina, e o vicepresidente do GDR, a Xose, que se achegaran hasta arriba para, bueno, facerlle un pequeno agasallo, un detalle de produto inda que a Xose non lle gusta falar do territorio, vale? Sí. Bueno, pois moitas gracias a todos. Moitas gracias a todos por participar. E nada, emplazamos a eso, a que participedes nas dúas seguintes sesións, o 14 de abril en As Neves e o 28 de abril en Covelo. Vale, gracias a todos. Gracias, Camila.